Volveron os brindes ao Club Fluvial de Begonte para celebrar a súa tradicional festa da empanada. Familias e amigos encheron de novo as mesas desta área fluvial para enxalzar este produto típico que leva máis de 40 anos animando a festa no mes de xullo nesta localidade. Máis reducida en actos, iso sí, debido á actual situación sanitaria, maiores e pequenos puideron desfrutar deste privilexiado entorno durante 2 días. As boas temperaturas da fin de semana permitiulles refrescarse e gozar do río ao máximo grazas ás divertidas actividades acuáticas organizadas pola Deputación de Lugo, que colabora todos os anos na celebración desta cita.